señor Vázquez. Bueno, señor director Xeral, como era de esperar, usted fixou unha defensa encendida, diría que mesmo acalorada, da planta de gas de Reganosa, algo a que, pola outra banda, o Grupo de Ague está está afeito. Poñer en tela de suicio por parte dun responsable público que unha planta de gas das dimensións que mesmo prevé incrementar a súa capacidade coa construcción dun novo tanque, o que vostede non fixo referencia, que era un elemento central da da nosa argumentación de 150.000 metros cúbicos poñer en tela de suicio que unha instalación que está a 200 metros dun núcleo eh, dun núcleo urbano o de MEA, como lle decía a 800 metros dun arsenal militar a 900 metros do núcleo de Mugardos a carón dun complexo petroquímico cuidado con este dato que vostede tamén solapou na súa argumentación. Poñer en tela de xuicio todo eso escapa a calquera exercicio de, de, uso, de sentido común máis elemental. É evidente que isto supón un risco. A referencia que nos facemos, evidentemente, non é unha analogía coa eh, co sucedido na cidade portuaria de Tianjin, sino unha evidencia de que a proximidade a cidadanía, a proximidade á veciñanza de instalacións que supoñen un risco evidente, porque vostede mesmo falou dos plans de emergencia establecidos para, para estas instalacións, é unha irresponsabilidade. É unha irresponsabilidade. Cando, ademais, no seu día, se podería ter, eh, terse decantado por outros lugares ou estes espacios máis afastados, digamos, da veciñanza. Pero, claro, eso impediría o pelotazo da familia Tojeiro. E, claro, eso non se podía permitir. E eso se fixo asumindo un risco para toda a ciudadanía e para toda a veciñanza. E non esqueza outra cuestión, señor director Xeral. Unha veciñanza que se manifestou claramente en contra desta instalación. Porque tamén hai que falar da vontade popular e da vontade da veciñanza con respecto a que se poña na súa contorna unha instalación deste tipo. E se conculcou esa vontade popular de xeito fragante e evidente e por riba sometendo a sancións salvases aquelas persoas que fixeron un exercicio de eh, cidadanía crítica denunciando esas ilegalidades e esas irregularidades. Ese é un feito. En segundo lugar, relativiza vostede as sentencias do Tribunal Supremo e fai mención a sucesivas modificacións do plan xeral para adecuar estas instalacións. É evidente. Claro, nós sabemos que o marco xurídico se vai adecuando en beneficio de este tipo de empresas energéticas, evidentemente, porque hai unha complicidade do goberno, dos gobernos, con que estas empresas energéticas incrementen as súas contas de beneficio. Como se pode explicar senón un marco legal que prima a capacidade de producción destas empresas? pola producción real, que nos leva a costado, como decía, máis de 500 millóns de euros no caso de Reganonsa e que incrementará en 60 millóns de euros o déficit contable desta planta de gas. É innegable, incuestionable que é deficitaria porque o consumo de gas natural, e esos son datos oficiais, disminuiu nun 8% en todo o Estado. E iso o fai do ano 2008 por ademais, por elementos evidentes nun contexto de crise como a que estamos. En a gas, estáu, estamos falando de datos oficiais, nos dice que a ratio de aproveitamento é do 28%, señor director Xeral. Polo tanto, unha ratio de aproveitamento deste calibre convirte a planta de gas de Reganosa nunha planta deficitaria e, polo tanto, innecesaria. E aí están os tres elementos ilegal, Primate, innecesaria e perigosa, que son os tres elementos que eu destaquei na miña intervención. Vostede non foi quen de poñer en cuestión estes tres elementos porque non se pode, son evidencias, son evidencias. E negar que a planta de gas é un risco, é unha responsabilidade pola súa parte como membro do goberno. Polo tanto, nos insistimos e oímos a facer hasta a saciedade, porque así o fai a veciñanza, de que esa planta debe ser desmantelada. E agardemos que o goberno entre en galego Entén razón e non facendo eh, a, a, que a cidadanía teña que pagar os beneficios dunhas empresas que son absolutamente deficitarias e que levan a nosa cidadanía a pasar verdadeiros apuros para poder acceder a eses servicios enerxéticos, como é o caso eh, das empresas de gas, das empresas eléctricas e de todo o sector enerxético do noso país, coa complicidade de altos responsables do goberno que a través de portas iratorias ocupan esos consellos de administración máis nada, moitas gracias